La Feria de Artesanía, la Feria Gastronómica de Mayo, el Certamen Internacional de Folclore Infantil y los mercados de plantas y antigüedades. Todo ello concentrado en una atractiva campaña forma parte del Ourense máis do que imaxinas. Yo creo que creamos un circuito completo, comenzando neste caso en Bispo Cesario e rematando ao final do Casco Vello, co mercado de plantas, un dos días, e bueno, pues desexar que as feiras teñan o proveito económico o máximo posible, pero tamén que os cidadáns e os turistas podan disfrutar de un circuito na cidade con un reclamo diferente ao que hai outros anos, non? Este programa de actividades fundamentalmente pois ten unha intencionalidade, non? E esa intencionalidade é seguir a traballar para que Ourense sexa ese destino turístico de primeira calidade, de primeira magnitude, e ao mesmo tempo pois indicarlle á cidadanía e á xente que nos visita que en Ourense se poden facer moitas cousas.